As transferencias bancarias son máis seguras. A partir de hoxe, a normativa europea establece un sistema de verificación do beneficiario para evitar fraudes ou erros. Nuria. Sí, un novo protocolo que pretende reforzar a seguridade nos pagos electrónicos e reducir o risco, efectivamente, de que se produzan erros ou tamén estafas, tanto nas transferencias ordinarias como inmediatas. Isto que significa? Pois ben, na práctica, os bancos a partir do día de hoxe terán a obriga de ofrecer un servizo de verificación, de concordancia entre o titular da conta e o nome do destinatario. En caso de Servizos de banca online para todo tipo de operacións, entre elas as transferencias, pero ata agora tiña os seus riscos. Si salta algún número ou diste, ou se non corresponde o nome do titular coa da conta bancaria, e si, dá un pouquiño de medo a veces. E podes te confundir nun número, e só con que te confundas nun número, esa transferencia xa está feita, máis é inmediata, e perdeche os cartos. Para evitar isto, un posible erro ou mesmo fraudes cada vez máis habituais, dende hoxe as entidades bancarias deberán verificar o beneficiario desa transferencia. Introduciremos o IBAN da conta e o nome do destinatario como a toda agora, pero antes de autorizar a operación recibiremos unha alerta se os datos non coinciden. Así a todo poderemos realizala igual, pero xa baixo a nosa responsabilidade. La mayoría de fraude y estafa a través de Internet buscan la transferencia como medio de pago. Y es que las transferencias son irrevocables, por tanto, cuando se realiza resulta prácticamente imposible recuperar el dinero. Por el móvil sobre todo, entonces pues mejor que haya una verificación al instante. Y que manden confirmación de que o pago enviouse a quen tes que enviar, sí. Tardaremos un poquinho máis, pero gañaremos en seguridade. Un servizo que se ofrecerá para as transferencias que se realicen por calquera canle e sen custe para os usuarios. Compensa moito tardar, aínda que sea 2 minutos máis, e polo menos non perder os cartos ou mandalos mal. Creo que chega un pouco tarde, pero bueno. Outras veces non xo permiten. Digo, eu, por exemplo, eu traballo no estranxeiro ao meu salario en divisas. Por agora este cambio só afectará os países con euro.